Moi boas, atopámonos nun Belén centenario. No 2024, cumprirá os 100 anos que Camilo Díaz Valiño realizou unha das xoias iconográficas de Galicia. Foi o gran escenógrafo de Galicia e, polo tanto, Ortigueira conta cunha peza que ten que coidar moi especialmente e que coidamos con moito agarimo cada vez que o montamos e o desmontamos e cada vez que nos toca poñelo en valor e que toca poñelo en valor. Que teñamos un bon Nadal, que este Belén poña o fondo a toda esa música xigantesca na que traballades, na que facedes. Felicidades á Escola de Música, felicidades a todos os músicos de Ortigueira. Foi un ano complexo para todos, pero no que non temos que deixar de facer música. Que a música nos una, que nos siga facendo familia e que sexamos capaces de vivir un Nadal musical disfrutando de cada unha das actuacións que graváchedes nesta casa, que graváchedes en cada un dos lugares e que de maneira especial vos acolle esta casa, esta familia, este lugar. Sede benvidos, felicidades, bon Nadal e ánimo coa música, que nos siga irmanando e nos siga facendo cercanos uns aos outros no agarimo e no cariño de todos. Bon Nadal.